Permanece illada en Alacante a muller de 32 anos con síntomas compatibles co antivirus. Coincidiu no avión cunha das falecidas. O buque Ondius podería adiantar a súa chegada a Tenerife. De momento, os pasaxeiros, entre eles un galego, non presentan signos de contaxio. Galicia e a rexión do norte de Portugal reforzan alianzas. Desde o país veciño ratifican o compromiso de ter rematadas as obras do AVE en 2033. O treito galego está aínda sen comezar. O presidente da Xunta exixiulle de novo ao Goberno Central que axilice esas obras. Morren dous gardas civís tras unha colisión accidental entre dúas patrulleiras do Servizo Marítimo. Ocorreu durante unha manobra para interceptar unha narcolancha a 70 millas da costa de Huelva. Outros dous axentes quedaron feridos tras o impacto. Xa se pode desfrutar do sabor das primeiras cereixas da tempada. A boa floración durante o inverno fai presaxar unha boa campaña que os agricultores esperan estender ata finais de xuño. Boas noites. Unha muller de 32 anos permanece illada nun hospital de Alacante con síntomas compatibles co antivirus. Compartiu o avión cunha das enfermas que acabaría falecendo. Naquela aeronave tamén ía a azafata ingresada onte nun hospital de Ámsterdam. Hoxe deu negativo nas análises. Pouco despois das 6 da tarde ingresaba no Hospital San Joan de Alacante a que podería ser a primeira contaxiada de antivirus en España. É unha muller de 32 anos. O Ministerio de Sanidade chamouna tras saber que compartira avión coa holandesa que ía no Ondius e que acabou falecendo en Suráfrica. Ha referido síntomas compatibles, principalmente síntomas relacionados con tos, bienestar general. A muller está nunha habitación illada e con presión negativa á espera de coñecer os resultados da PCR, previsiblemente mañá. Han puesto de todo, no sé, de todo. Y primero la mampara para que no viéramos nada más y carteles, zona infeccioso. Será positivo, será trasladada ao Gómez Ulla de Madrid. Es un caso bastante improbable, es una persona que iba 2 filas por detrás de la persona que falleció con antivirus positivo. Sanidade tamén contactou cunha surafricana que ía no mesmo avión e que voou a Barcelona, onde pasou unha semana antes de volver ao seu país. Non presenta síntomas. Nese aparello da aeroliña holandesa KLM traballaba a azafata que onte se empezou a sentir mal e ingresou neste hospital de Ámsterdam. A OMS confirmou hoxe que non ten antivirus, co que de momento segue sen haber contaxios fora do barco. Tamén deron negativo 2 cidadáns de Singapur que baixaron na escala do cruceiro en Santa Helena. O mesmo fixo un británico que permanece en observación na illa de Tristán de Cuña, no Atlántico Sur. O buque está agora mesmo a uns 700 km da costa e prevese que poida adiantar a súa chegada a Tenerife, a este porto de Granadilla. En todo caso, o operativo de evacuación dos pasaxeiros farase o domingo. Trátase dun dispositivo sen precedentes que implica 23 países para evitar a propagación do antivirus. Cando o buque fondee no interior do porto de Granadilla, un equipo médico embarcará nel para facer unha inspección dos pasaxeiros. Son 147 e agora mesmo están todos asintomáticos. Despois comezará o protocolo de evacuación. Sacarános do barco en Zodiacs, en grupos de 5 e agrupados por nacionalidades, e trasladarános ao aeroporto en autobuses. 8 países xa confirmaron que enviarán avións para repatriar os seus. Cuando el aeropuerto, el equipo que va a estar en el aeropuerto dé el aviso de que el avión está listo para despegar, solo en ese momento se va a empezar a bajar a la gente del barco. O proceso farase no menor tempo posible e coas máximas garantías de seguridade. Todas las zonas por las que van a transitar van a estar aisladas. No va a haber ningún contacto con el personal civil. Queremos que este operativo dure el tiempo que sea necesario, pero tan poco tiempo como sea posible. Y eso va a ser uno de los empeños fundamentales de todo el operativo. Os 14 españois que viaxan no barco vanos trasladar nun avión militar a Madrid para ingresar no Hospital Gómez Ulla, onde terán que pasar unha corentena. Ninguno de los españoles ha manifestado estar en contra de cumplir la cuarentena. Estarán illados e faránselles controis diarios para ver a súa evolución. No hospital tamén hai preparado un protocolo estrito para evitar a propagación do antivirus.
En principio, non estar contaxiados, os pasaxeiros españois utilizarán unha planta específica, non na de illamento especial, onde só ingresarían se tivesen síntomas. Y de entrada irían a una planta específica para este tipo de pacientes. Si en algún momento estos presentaran algún síntoma que indicara que ha empeorado su estado, entonces subirían a la UAM. En caso de activación de la unidad, el paciente se iría a una unidad de aislamiento dentro de una habitación especial y para acceder entramos a la unidad a través de unos mandos sin contacto, entraríamos vestidos con el equipo de protección individual. Polo de agora, tampouco se coñecen que medio de transporte chegarían a este hospital, ambulancia ou helicóptero medicalizado, pero sí que accederían por unha porta especial sen acceso para o resto de usuarios. Entrarán por una parte externa al hospital, subirán por un ascensor cerrado y todo el camino se desinfectará y se volverá a limpiar según establecen los protocolos de seguridad. Neste hospital foi onde ao comezo da pandemia da COVID-19 pasaron a corentena os cidadáns españois evacuados dende a China. E en Galicia os médicos volven facer probas e operacións polas tardes, as chamadas peonadas, que permiten reducir as listaxes de espera. O sindicato médico Omega e o Sergas confirmaron o acordo. Os quirófanos en Galicia volverán funcionar a pleno rendemento coas chamadas peonadas, operacións non urxentes que fan en horario de tarde. Suspendelas foi a fórmula de presión do sindicato Omega, o maioritario entre os médicos galegos, para negociar melloras profesionais cos Sergas. E conseguírono. Onte chegaron a un acordo tras case 2 meses de paro. Esta folga estaba tendo un impacto realmente importante, insisto, máis de 200.000 actos asistenciales suspendidos, con moita xente en cada uno de estos actos asistenciales y que necesitamos tranquilidade para que o sistema sanitario público poda ponerse a funcionar al 100%. Entre as medidas acordadas, aplicar de inmediato a xornada laboral de 35 horas, pagar mellor as gardas, un 40% máis xa o ano que ven, e facelas voluntarias nun horizonte de 5 anos. E antes diso, que xa queden liberados de facelas se non queren os médicos maiores de 55 anos. Hai puntos e avances moi importantes. Por primeira vez, Galicia recoñece oficialmente o conflicto médico. É a primeira administración autonómica que recoñece a necesidade dun marco específico para médicos. Con este acordo, a única folga que segue vixente en Galicia é a convocada en todo o Estado contra o Estatuto Marco do Ministerio, con 4 días de paro este mes e o próximo. E xa é oficial, este ano a Xunta convoca 1.259 postos de funcionario. Os prazos para presentarse e os temarios vanse ir publicando nas vindeiras semanas. Ademais desas prazas de acceso libre, vanse convocar outras de promoción interna e para organismos diferentes da Xunta, pero que dependen tamén dela. E o Goberno galego vai publicar nos próximos días a orde para rehabilitar vivendas destinadas a traballadores en concellos de menos de 20.000 habitantes. Unha medida a que destina 1,5 millón de euros e ca que pretende fixar poboación no rural. Estamos buscando o poñer a disposición desa xente, sobre todo os traballadores de empresas do territorio, vivendas que sexan rehabilitadas, é dicir, vivendas que xa temos nese territorio, no rural, que se poidan rehabilitar e poñer a disposición de traballadores, persoas xóvenes ou menos xóvenes, que vayan a traballar nas empresas das zonas onde estean as vivendas. Galicia e a rexión norte de Portugal renovan alianzas. O presidente da Xunta e o da Comisión de Desenvolvemento Regional do Norte de Portugal reuníronse para pechar estrategias conxuntas en materia de fondos europeos, turismo e infraestructuras. Gloria Varela. Sí, Portugal ratificou o seu compromiso de ter rematadas as obras do AVE a Galicia no 2033. O treito galego está aínda sen comezar, por iso o presidente da Xunta lle pediu unha vez máis ao Goberno Central que axilice ese inicio das obras. Na xuntanza deste venres, ademais, Alfonso Rueda e Álvaro Santos acordaron seguir promocionando o turismo a través do Camiño de Santiago, agora que as rotas portuguesas están experimentando un importante incremento de peregrinos. O bem-estar das populações, a competitividade dos nossos territórios e promovermos um futuro melhor para as novas gerações. Nos confirmará que todo o que ven dicindo o Goberno portugués respecto dos traballos en marcha, respecto dos prazos comprometidos, mantense de mandar do Goberno español que faga ni máis ni menos
a súa parte e que cumpra igual que vai cumprir o goberno portugués. Bruxelas lanza unha mensaxe clara ás compañías aéreas en plena crise polo encarecemento do queroseno. Non poderán subir o prezo dos billetes xa comprados nin evitar compensacións aos pasaxeiros por cancelacións. María Calvo, Bruxelas. Sí, quen xa mercou o seu billete de avión para as vacacións de verán pode estar tranquilo. A aerolínea non lle poderá cobrar un suplemento pola suba do queroseno. A Comisión Europea lembra que as compañías poden encarecer novas tarifas, pero non modificar o prezo dunha reserva xa pechada. Ademais, se hai cancelacións, os pasaxeiros seguen tendo dereito a reembolso, transporte alternativo ou incluso indemnizacións. As aerolíneas só poderán librarse de compensar se demostran unha situación excepcional, como problemas reais de suministro de combustible e non simplemente porque o queroseno sexa máis caro. Ucraína e Rusia acordan unha tregua de 3 días. O alto o fogo comezará esta medianoite, coincidindo co inicio das conmemoracións pola fin da Segunda Guerra Mundial. O acordo anunciouno Donald Trump e confirmouno pouco despois o presidente ucraíno, Volodymyr Zelensky. Además, os dous contendentes pactaron o intercambio de 2.000 prisioneiros de guerra. Máis asuntos deste venres. A Garda Civil fixo hoxe balance dos 2 últimos golpes ao narcotráfico en augas do Atlántico. Requisaron cantidades históricas, preto de 50 toneladas de cocaína que viñan para España. A primeira das operacións desenvolveuse a mediados de abril nunha ampla zona do Océano Atlántico comprendida entre os arquipélagos dos Azores e das Canarias. Foron interceptadas 18 embarcacións que transportaban en conxunto máis de 10 toneladas de cocaína e 8 de haxix. Máis de 50 persoas foron arrestadas, a maioría delas en mar aberto. O resultado das últimas operacións supón para o ministro do Interior, Fernando Grande Marlaska, un avance estratégico decisivo na loita contra o crime organizado transnacional. Tenemos inteligencia y capacidades para desarrollar operaciones integrales capaces de golpear de manera simultánea sus rutas de transporte, sus infraestructuras logísticas y también sus mecanismos de financiación. Hai 7 días, na adega do mercante Arconian, interceptado ao sur de Canarias, interveuse un alixo maior. 30 toneladas de cocaína distribuída en máis de 1.200 fardos e 42.000 litros de gasolina para abastecer as lanchas encargadas de alixar a droga nalgún punto do Mediterráneo. Que son organizaciones con un importante capital económico ilícito, pero capital económico y con esa posibilidad de infiltrarse en las infraestructuras logísticas. As 23 persoas que ian a bordo do Arconian ingresaron xa en prisión provisoria por orde da Audiencia Nacional. O que parecía un día de celebración na loita contra o narcotráfico no Atlántico virou en traxedia na costa de Huelva. 2 gardas civis morreron ao chocar 2 embarcacións do corpo cando perseguían unha narcolancha. As vítimas eran axentes moi experimentados. O accidente ocorreu a 80 millas da costa de Huelva. 2 patrulleiras do Servizo Marítimo da Garda Civil chocaron entre elas cando trataban de interceptar unha narcolancha. Era unha manobra ao límite, como esta gravada hai só uns días na mesma zona. Un dos axentes morreu no acto, outro faleceu tras ser evacuado ao hospital. Hai outros 2 gardas civis feridos, un deles grave. No choque víronse implicadas 2 embarcacións moi desiguais, unha lancha semirríxida aberta como a que ven nas imaxes e a Río Antas, unha moderna e segura patrulleira de 18 metros de eslora e que acada os 60 nós de velocidade. A Garda Civil tivo que pedir apoio da Armada para remolcar as embarcacións sinistradas a porto ante o risco de afundimento. O suceso volve poñer o foco nos riscos da loita directa contra o narco nas costas andaluzas. Hai 2 anos, outros 2 axentes da Benemérita morreron e 4 quedaron feridos ao ser arremetidos adrede por unha narcolancha no porto de Barbate. As vítimas do accidente deste venres son 2 gardas civis de 55 e 56 anos e 3 décadas de experiencia. Está aberta unha investigación para determinar as causas concretas do accidente. Hoxe coñecemos a sentencia para o asasino dun mozo de Salceda de Caselas. Uns feitos ocorridos en 2019. Cal é a decisión, Alejandro?
Pois Pablo, a Audiencia Provincial de Pontevedra, en base ao veredicto do xurado popular, decretou 20 anos de prisión para Florian Rama como autor dun delito de asasinato con alevosía. Dase por probado que ese mozo de 25 anos faleceu polas coiteladas que recibiu, algunhas delas incluso chegándolle ao corazón. A alevosía basease na falta de oportunidades para defenderse e tamén na sorpresividade deste ataque. Pola outra banda, sí que non se deu por probado a agravante de asañamento, polo que esta pena queda únicamente en 20 anos e non en 25 como pedía a Fiscalía. O condenado deberá abonar tamén unha indemnización económica á familia da víctima. Tamén da crónica xudicial, Alfonso Basterra non sairá de prisión. A Audiencia Provincial de Salamanca decidiu revocar o seu permiso ante a extrema gravidade do delito que cometeu. O xuíz de vixilancia penitenciaria permitíralle sair 4 días, pero a Audiencia corrixeu e di que aínda non cumpriu 3/4 da pena. Comezou xa nos campos galegos a recollida da cereixa. A campaña do ano 2026 ven con boas perspectivas grazas á boa floración durante o inverno. Os agricultores esperan estender esta campaña ata finais de xuño. A chegada do mes de maio supón o comezo da recollida da cereixa. En Chantada sábeno ben e xa están mans a obra nunha campaña que promete ser histórica. A perspectiva este ano é excepcional en canto a cantidade e calidade, pero bueno, esperemos que nos respete a climatoloxía porque si non podía estragar o exceso de choiva, non? A recollida esténdese dende o 1º de maio ata o San Pedro no final de xuño, unha tarefa que os agricultores de Chantada soen facer en familia. Ademais, teñen previsto festexar o inicio da campaña cunha boa festa. Bueno, non sei a nivel familiar como todas as explotacións de aquí, somos 4 ou 5 persoas, ahora para a festa da cereixa que é o próximo 16 e 17, pois incrementaremos un pouco porque temos que conseguir polo menos uns 500-600 kilos para poder comercializar nese certamen. E as boas perspectivas na campaña da cereixa son ben recibidas na rúa. Ademais, a hora de elixir, os consumidores optan polo produto da terra. La gallega, autóctona. Hombre, por favor. Era o que faltaba tamén que non defendéramos o noso. Estamos recién llegados, pero bueno, ya teniéndolo en cuenta que está ya la recogida, las probaremos estos días. Las cerezas, sí, me gustan, me encantan. Así que xa o saben, este ano non vai faltar cereixa en Galicia. A caza de texturas, non este é o tema que imos afrontar. Empeza a fin de semana e arranca con festas. En Redondela están xa metidos de cheo na festa do choco, Patricia. Sí, esta carpa gastronómica vai ser durante toda a fin de semana o epicentro desta festa do choco de Redondela, edición número 39 que a vila lle rende homenaxe ao maior tesouro gastronómico da ría de Vigo, o choco que se cría na ensenada de San Simón. Está previsto que por aquí pasen milleiros de persoas durante todo o fin de semana para degustar este choco da ría preparado de formas diversas, dende empanada, en tinta ou en croquetas. Tamén os restaurantes da vila participan nesta festa do choco que ademais ten un programa amplo de outro tipo de actividades como actividades culturais ou festivas. Grazas, Patricia. A caza de texturas é unha iniciativa artística que nos leva a explorar a pel da cidade para plasmala nun caderno. Abonda con observar, con escoller un anaco do que vemos arredor e comezar co proceso. Agora van a entender o porqué destas dúas fotografías. O proceso comeza ao escoller a textura que interesa e capturala cun material que se poida moldear, tipo arxila, plastilina ou similar. Unha vez capturada a textura, pásase por tinta e dai o caderno de cazador de texturas. É como querer plasmar anacos da pel da cidade, as súas formas, os seus volumes, a cor poñémola nós, vaya, a tinta que empreguemos. Nas redes unha chea de contas amosan as súas creacións, forman unha maneira distinta de mirar o que vemos arredor. Vale unha pechadura, un tronco, unha placa, letras, símbolos ou calquera superficie onde pousemos o ollo. Despois cada páxina pode evocar por anacos unha fachada enteira, unha rúa, sumando texturas que poden funcionar como versos que nos levan a unha realidade física. E todo dende o caderno. Desta volta, dende a caza de texturas. Xa coñecemos o cartel deste ano do Festival Noroeste, que se celebra do 5 ao 8 de agosto na Coruña. Estaba anunciada como cabeza de cartel a banda de Liverpool Echo and the Bunnymen e agora
súmanse habituais de festivais como Fantastic Negrito ou como Doria. Y quiero que vengas conmigo a cualquier otra parte, a cualquier otra parte, a cualquier otra parte. En Santiago está en marcha ata o domingo o Festival Escenas do Cambio. Os espectáculos 11 desenvólvense na Cidade da Cultura e no Salón Teatro. Participan compañías de Lituania, Cuba, Colombia ou México. É a edición número 12 do evento, no que se van poder ver espectáculos de artes contemporáneas que se estrean en España. E agora que collemos ritmo, xa non paramos. Conectamos co lugar, con todo listo para danza, música, pro programa de hoxe. Hola, compañeiros. Hola, compañeros, están aquí os de Lemos. Saudade na casa, que chegaron xa. Están os Sogranes de Lemos, hoxe visítanos a Orquestra Capitol, os de Tennessee. E a maravillosa Pili Pampín coas súas fillas Flavia e Ximena, que o están reventando nas redes sociais. Totalmente. E o gran astro mundial do violino, Paco Montalvo, que esta fin de semana toca en Galicia. Cuidadillo co que temos esta noite. E os recantos, evidentemente. Sempre. 6 de cada 10 consumidores recoñecen que mercan roupa de segunda man frecuentemente. Por idade, os que teñen menos de 34 anos compran o dobre de roupa usada que os que teñen máis de 55. Moitos din que elixen a roupa de ocasión porque é máis barata, pero tamén o vintage é tendencia porque adoitan ser pezas con certa identidade e autenticidade. Na rúa é exactamente o que atopamos. Corren parte das tendencias de moda. Poñemos a cámara fronte a unha coñecida tenda no centro da Coruña. Preguntamos sobre moda e moitos coinciden en que a cidade sí que é moderna no vestir. Que Coruña tamén se presta moito, porque hai moito gusto aquí. Sí, a comparación de outras cidades de España, notase moitísimo. E que é o que se leva? Polo que vemos, todo está permitido na moda. Brais ten 26 anos e fainos unha confesión. Estos pantalones son de mi madre, así que... Lucía é fisioterapeuta, ten 35 anos, recoñécese amante e seguidora de tendencias. Preguntámoslle se merca pezas de segunda man. Sí, compro en Vinted e son moi fan de comprar en Vinted. Manuel e Laura son de Muros. Facémoslle a mesma pregunta. Adoitades gastar pezas de roupa usadas? Sí, gustame andar bastante en Vinted, é o que máis uso. Alguna cosa sí, sobre todo por compras por Vinted e por aí, puedo llegar a comprar alguna cosa. Cristian ten 23 anos e tamén di mercar roupa de segunda man. Pois mira, esta camiseta estou estrenando hoxe de Vinted, que son 5 euros. A tendencia pasa, entre outras cousas, por iso, por buscar roupa que se distinga, na medida do posible, do resto. A segunda man é unha tendencia que está de moda. León XIV fixo un ano como Papa. Despois de comezar o seu pontificado cun perfil máis ben discreto, co paso dos meses foi marcando un camiño